O protagonismo político corría, lóxicamente, a cargo da Xunta de Galicia e do Concello da Estrada. Dende a Xunta de Galicia, o conselleiro de Medio Ambiente, Agustín Hernández, era o encargado de dar o pistoletazo de saída oficial á traída de auga do Umia e logo falaba coa prensa. O motivo da visita de hoxe ao Concello da Estrada é para comprobar o funcionamento e inaugurar formalmente as novas instalacións de abastecemento a este Concello que acaba de rematar a Xunta de Galicia, un investimento de máis de 3 millóns de euros para mellorar o abastecemento, precisamente nun momento onde, como todo o mundo sabe, Galicia está vivindo unha situación complicada no meteorolóxico. Estamos executando neste caso en colaboración co Concello da Estrada, non solamente porque puxera a disposición os terreos, sino porque tamén contribúe con unha porcentaxe do investimento á execución destas instalacións que van supoñer unha millora sustancial no rendimiento eléctrico, posto que se está a diminuir os metros de bombeo e, polo tanto, vai mellorar o funcionamento, vai ter máis garantía este Concello con un novo depósito de 4.500 metros cúbicos e 50 litros por segundo de auga captada no río Umia, que vai permitir non solamente incrementar a garantía de o que é o casco urbano, sino tamén dar a posibilidade de que determinados núcleos deste Concello poidan suministrarse dende estas instalacións. Por tanto, é un día importante para a Estrada e é un día onde non solamente temos que reflectir ese compromiso da Consellería coa millora dos abastecementos en concellos do noso territorio, sino tamén para aproveitar para seguir reclamando e solicitando aos cidadáns un consumo responsable, que non fagan mal uso do recurso, posto que, insisto, estamos a vivir unha situación complicada e, polo tanto, cada metro cúbico é un tesoro que temos que cuidar e que temos que manter. Pois, de acordo coas informacións que eu teño, precisamente dentro dese espírito de colaboración, o Concello fixo un gran traballo no que é a acadar a disponibilidade da enerxía eléctrica necesaria para que esta instalación poidera funcionar. Tamén a Consellería de Economía e Industria, a Delegación Territorial, fixo un gran traballo. Creo que nun prazo moi rápido se acadou precisamente que se tivera ese suministro eléctrico. Por tanto, agora mesmo está funcionando, estas instalacións están en pleno funcionamento. Dentro do contrato, precisamente, unha das melloras que digo, pois, que están recollidas no contrato é que a empresa vai a manter estas instalacións durante 48 meses e, polo tanto, neste momento está xa funcionando e, polo tanto, está a disposición este recurso que dá máis garantía e que, ademais, dá máis calidade coa actualmente dispoñía o Concello da Estrada. Por tanto, xa están funcionando. Respecto a outro tema, unha infraestructura que era vital para a Estrada, que é o segundo tramo da autovía, en que punto se atopa agora que se desea? Como saben vostedes, tiñamos un compromiso que mantemos en relación coa prolongación da autovía que vai dende Santiago ata, neste momento, a Ramallosa e que vai continuar ata a Estrada. É un expediente que nos atopamos cun certo retraso cando chegamos ao goberno no ano 2009. Impulsamos a redacción do proxecto. O proxecto está neste momento, como saben, redactado. Se fixo a información pública do trazado no mes de xuño, rematou o día 9 de xuño. Neste momento estamos analizando as alegacións e dentro deste mesmo ano procederemos á aprobación definitiva do trazado para seguir coa tramitación. Por tanto, é unha actuación que vai polo bo camiño e que vai de acordo coa planificación de calquera actuación de infraestructura, neste caso de unha infraestructura de esa envergadura como é unha nova autovía de aproximadamente 90 millóns de euros de investimento que, insisto, imos a contar co proxecto de trazado aprobado definitivamente antes de que remate este ano. Pois mire, a partir desa aprobación definitiva, o seguinte paso son as expropiacións e, lóxicamente, nese aspecto estamos sometidos e imos a analizar esa cuestión dentro do que son os orzamentos para o vindeiro ano. Por lo tanto, a partir do mes de outubro, donde teremos esas cifras definitivas de disponibilidade orzamentaria non solamente do vindeiro ano 2012, sino dos seguintes, poderemos programar a actuación en función dese factor que é a disponibilidade orzamentaria, insisto, unha actuación que ten plurianualidades e que, por tanto, temos que analizar dentro dese escenario global dos orzamentos da Xunta de Galicia para os vindeiros anos. Hai vontade de poñer presuposto para... Nos temos toda a vontade do mundo, insisto, a autovía
Santiago a Estrada é unha actuación que ten impulsado este goberno, que está na nosa planificación e, polo tanto, existe total vontade para que sexa unha realidade. Hoxe está o ministro de Fomento aquí en Galicia, que ten esta viaxe de Santiago Ourense, en Equilibrio. A dicir os vostedes para non asistir unha tardanza Bueno, non é unha tardanza, simplemente o reconocimento dun feito. Nos tiñamos noticia desta viaxe para supervisar as obras da alta velocidade, unha visita máis do señor ministro hoxe. Tiñamos esa noticia a través dos medios de comunicación, sabíamos que o tren híbrido estaba aquí en Galicia, o que non tiñamos era ninguna invitación ata onte ás 18:44 da tarde. Creo que é unha mínima demostración de respeto a calquera persoa que se tes intención de organizar calquer tipo de acto, o lóxico é facer unha previsión un mínimo de tempo. Lóxicamente eu teño unha axenda, teño, por exemplo, programado dende fai días esta inauguración e, polo tanto, creo que si se produce esa invitación con menos de 12 horas do inicio da mesma, pois lóxicamente nos non podemos asistir, o cal non quere decir que teñamos vontade de rachar o pacto do Obradoiro nin de romper ningún tipo de relación co Ministerio. O único que decimos é que lóxicamente non se pode improvisar desa forma. Insisto, creo que a visita estaba programada dende fai moitísimo tempo. Parece ser que tiveron un fallo de comunicación no protocolo, según nos dixeron tamén onte pola tarde, pero en todo caso simplemente decir que o feito incuestionable é que a invitación chegou á Consellería ás 18:44 de onte e nos consta que, por exemplo, a Diputación de Ourense tiña a comunicación desa visita con anterioridade e nos consta que a visita estaba programada con anterioridade, por lo tanto non temos nada máis que decir. É imposible estar en dous sitios a vez, por lo tanto eu tiña unha axenda e pareceme que o respetuoso e o educado coa xente que tiña a previsión de que eu estaba hoxe aquí e que eu estivera aquí e non modificara isto como consecuencia de unha improvisación do Ministerio. A máxima colaboración co Concello para sacar adiante o plan xeral. Me consta que o alcalde dentro do seu proxecto para a Estrada está precisamente que se poida dispor do plan xeral no prazo máis breve posible. Me consta que estivo reunido coa Secretaria Xeral do Ordenación do Territorio e Urbanismo. Temos previsto celebrar unha xuntanza nos vindeiros días para seguir avanzando no traballo conxunto. O que podo dicir é que o Concello vai ter total a colaboración da Consellería para que o plan xeral da Estrada poda estar no mínimo prazo posible, porque na Estrada, en calquera concello que poida visitar, sempre digo o mesmo: un concello sin plan xeral é un concello sin futuro, e nós queremos que a Estrada teña futuro. Por lo tanto, estou seguro que o actual alcalde da Estrada vai acadar ese objetivo de que se poida aprobar no prazo máis breve posible o plan xeral. Por lo tanto, total colaboración, intentar acurtar os prazos e máximo consenso a todos os niveis para que poida ser unha realidade o plan xeral.